e pregunto eu, usted dicíame que isto é por horas, verdad? Sí. E a min, supoñer, vamos a fazer un exemplo, que eu collía e a min me tocaba de 5 a 6 da tarde, é un caso, non? Sí. E viña o outro tipo e as 6 menos cuarto collía e cambiaba a agua para ele. Pude haber algún caso, pero non vai a pensar que había moito, non. Non, porque, a ver, eu viña tapar, por exemplo, e ao mellor xa estaba aquí o que iba a tapar de siguiente, porque nestes medios había os minutos, media hora, un cuarto de hora de agua. 10 minutos. Exacto, había. Entón, ao mellor xa estaba aquí. O máis bonito ainda era que se iban polo mesmo corte, eu levaba agua por riba, por exemplo. Sí. E os ti iba e levaba tamén. Había que botarlle unha mazán, ao chegar a mazán onde estaba eu, entón tapaba. E que eso non sabía usted. E dixéronme que aquí había un reloxo. Un reloxo que está, restaurámoslo, por cierto. Non, xo vin, está no Centro Cultural. Efectivamente, porque... Pero pregunto eu, que é o que mandaba? O reloj que leva usted ou o de aquí? Non, o de aquí. O de aquí. Había que se guiar polo de aquí. O sea, que o tipo non valía decir, non, que andamos adelantado ou atrasado. Que cando cambiaron as horas que cambiaban, porque cambian hai 40 anos, máis ou menos, sí. Hasta ali, ainda chegaron dali para cá, ao mellor polo reloj na hora vella. En vez de estar na nova, o reloj pola hora que se estaba, pola que vai cambiar a hora. Sí, exactamente. Sí. Entonces puñase así, non estaba polo, non valía o reloj seu. Claro, porque podías, ademais tiñas que vir aquí. As persoas tiñan que vir aquí para tapar a agua, había que vir aquí o que lle acabo de dicir. Se iba polo mesmo rego que iba eu, que xa lo vara eu, que estaba a rajar o millo, había que botar unha mazán e ao que a mazán chegara lá, usted tapaba. Eso sí que... Cuidado. Cuidado, escaña. Pero os vellos xa eran expertos, que hoxe hai moita inteligencia, moita cousa artificial. Pero exacto, pero mire que antes cuidado, era algo fora de serie. Ese reloj é vello, ese xa foi posto na edade de miña abuela, o reloj é vello, xa debe ter máis de quizá 200 anos, E agora e aí eu vin que hai varios, hai un muiño, sí, que non me acordo, pero tiña que apuntar. Muiño do Rijeiro. No, o este é o do Rijeiro. O de Barbeiros. No, este é o de Rijeiro. E este é o do Rijeiro. Vale. Eses muiños tamén eran por horas. Ou eran de propietario. Aqueles eran de festín, aquel era de festín, non sei, pero penso que sí. Os muiños tamén eran por horas, por sí. Horas. Tamén. Un tiña, mire que eu tiña as escrituras e deixaban un muiño de herdeiros tamén. Tiña unhas escrituras vellas que eu seleccionenas todas. Tiña escrituras desde o ano pois ten que deixar 1705. Tenlle que deixar a Suso que saque unha copia para que a xente cando veña e se pone aí un cartel que diga tal, hai un documento do que a xente se poñía de acordo, porque hai moi poucos, eu teño visto algún, pero non sei que a xente debe de ter medo que lle fagan unha fotocopia, que lle saquen el alma. É moi interesante eso de as quendas que hai. Bueno, pero a min contáronme que en Toutón había uns seráns e que moitos eran a pé do muiño. En Toutón que me contara a señora Helena, non me contou da beira do muiño moito, pero ali na encrucillada en baixo, sí, onde vivo eu. Porque son famosos os seráns. O serán de Toutón. É famoso, sí, a verdad que colleu fama. Cuidado, que ven xente de outros sitios do mundo, que... Ela é a presidenta. É a presidenta usted? Sí, da Asociación dos Seráns. Ela é a filla.